A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o Magazine Cultural A que cheira, papá. Aquí no Tigre, como expertos en artes adivinatorias, sempre intentamos buscar novas vías para saber do futuro. Igual que sabemos que a razón non é a única forma de aprender sobre o mundo, os coñecementos escuros do que aínda non existe poden ser accedidos a través de vías inesperadas, como a intuición, a imitación, a revelación ou outros aínda máis sorprendentes. O baile é un bo exemplo destes camiños insospeitados de adivinación. E eu creo que o baile empregouse pouco nas culturas humanas para intentar saber do futuro. É unha ausencia, que seguro que non é tal ausencia e alguén vai deixar comentarios neste podcast sobre bailes proféticos que eu descoñezo. Pero, en fin, é unha ausencia que me chama moito a atención porque me parece evidente que o baile é unha forma atávica que xungue corpo e mente e do que extraemos coñecemento de maneira natural todo o tempo. Penso neses bailes de festa co que descobres que estás namorado do rapazote aquel tan guapo da aldea do lado, ou os bailes que sen decatarte executas bailando pola rúa ata o traballo ao son da musiquiña de fondo dun podcast en que aprendes que estabas de bo humor contra todo pronóstico. En fin, isto é unha forma de propoñer que bailemos máis en sitios e lugares menos regrados só por curiosidade, para ver que aprendemos sobre nós mesmos no proceso. Quizáis tamén o futuro nos sexa revelado nun bo xiro de swing. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de Tigre Bailongo teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Philip Webb, ao que vin bailar en contadas ocasións co típico flow de non quero bailar, pero estou bailando, propio dos máis dignos dignatarios e historiadores británicos en estadía no estranxeiro. Que tal, Phil? Un pouco frustrado polos premios Goya. Frustrado? Sí, porque mira, a verdade, a min gustame os melocotois, pero tampouco son un apaixonado, pero recomendo vos, claro, o yogur de melocotón de Mercadona, tamén os de melocotón de Larsa, os cremosísimos, que son quizáis non tan sabrosos, pero sí menos artificiais. Ben, pero o melocotón, ben. Entón, Alcarrás, esta película sobre unha familia que na colleita de melocotois parece moi boa. Eu non a vou ver, porque cando eu vou ao cine ou vexo películas que ero merda, vale? Pero levo un ano escoitando todas as semanas na radio ou na televisión que Alcarrás, que vai arrasar nos Goya, vai levar todos os premios e non leva nin un triste cabezón. E logo todo para as pestas, que tamén parece moi boa e por ese motivo non a vou ver. Non a vin, nin a vou ver, nin a penso ver porque parece boa e eu quero películas de Dustin Hoffman sobre pandemias. Pero eu penso que non está ben que non premiasen a Alcarrás polo tema do hype, basicamente. E non levou nada Alcarrás? Ningún só premio. Ostra. Encántame que aproveites esta entrada na que te pregunto que tal para xa directamente facer disclaimers, en plan, opinións que traes xa agardadas, como non tes outro sitio do programa, aproveitas. Pareceme correcto, non teño ningún problema. Tamén anda por aquí Silvia Rodríguez, que agora, por razóns que non pode ser desveladas, non está en condicións de bailar moito, pero que eu sei que garda dentro de sí alma de bailadora ou polo menos bailando coas vellas. Que tal, Silvia? Pois sí. En canto poida volverei aos bailes. Non sei se adivinar o futuro, esa técnica creo que require un pouco máis de esforzo, pero o baile dende logo. E a comer os yogures estos de Mercadona e de Larsa tamén. Que manía. O puto Philip últimamente tamén non sei se o lanza en plan globo sonda a ver se alguén nos quere patrocinar, sabes, en plan o Tigre do Futuro buscando desesperadamente patrocinadores no sector primario. O outro día soltou como 5 marcas de mate, hoxe 5 marcas de yogures diferentes. Non entendo nada. Hai que pensar no negocio, non todo vai ser arte. Sí, a ver, temos que empezar a monetizar isto de alguma maneira, xente. Por último tamén está por aquí o Rubén,
o Rubén Amado, co que estive en algún concerto, pero agora mesmo non podería describir como baila. Igual é o típico aguantabarras que observa así cínico desde a distancia, pero como que non lle pega moito o seu arquetipo de personaxe. Que tal, Rubén? Eu só direi que foi unha boda unha semana despois de esguinzar un pé e empecé de aguantabarras e acabei perreando. Porque se algo importante nesta vida, chavales, a facer sentadillas. Porque a sentadilla é o que che vai permitir baixar hasta baixo cunha sola perna. E hasta aí pode ler. E non che fixo falta fisio despois, xa quedou. Fixo me falta muleta, porque forza así, pero equilibrio vai aí. Que, joder, tamén en cada historia teño a sensación de que todas as historias de Rubén empezan con esguincei un pé. É como a escordadura e o estado basal de Rubén en todas as súas anécdotas. Realmente a fractura. A fractura. O esguince foi unha novedade no meu historial médico. A escordadura. O médico de cabecera do Rubén en plan, so escordaches, que é frouxo, que tiveches unha semana tranquila, non saiches de festa esta semana. De feito, puxome un 3 de 5 no historial médico. Dixome, necesita mejorar, podes hacerlo mejor. Sei que podes romper se queres. No, pero ahora, en serio, ahora falando así de baile, sí que eu empecé a beber moi tarde. Entonces, na adolescencia, un pouco, os roles de xénero eran os chavales ao botellón e as chavalas adiante do palco da orquesta. Entón eu, como non vivía, pois iba cas chavalas ao palco da orquesta e así aprendí a bailar e defendo bastante ben, debo dicir. Eu aquí non sei se atreverme a facer este comentario sociolóxico, vai ser a típica cuñadez, pero por contraste cultural, por exemplo, eu saí moito de festa, e sigo saindo moito de festa, de Brao en León, na miña aldea da miña mãe. E teño a sensación de que en León a xente en xeral é como moito máis adusta, é moito máis seria, e ninguén baila ata que están borrachísimos ás 5 da mañá e xa o baile é simplemente como un bamboleo corporal, sabes, en plan que non controlas para nada. E en cambio en Galicia teño a sensación que hai como moito máis cultura de baile así, aínda que sea de chiringo, sen saber bailar moito, pero querer bailar, e que disfrutamos máis, vaya. É que a Galiza fai fronteira ca República Dominicana, océano mediante. Cando no Brao Silvia sempre di que no barco a xente non baila moito e aí temos como unha zona de transición entre Galicia e León. Sí, non, baila sobre todo a xente máis maior, sí que bailan, pero típico pois o paso dobre. Bueno, en realidade bailan calquera ritmo como o paso doble, pero a min encántame que fagan así. E logo a xente nova sigue un pouco a tendencia de Guillermo, non? De estar ali na primeira fila agardando, berreando como os da Panorama, non? E logo e cando xa o botellón fixo o seu efecto, pois xa bailan. Entonces aí o contraste non só Galicia-León, sino tamén xeneracional. Sí, pero incluso niso hai choque cultural respecto de España, porque, por exemplo, cando van as orquestas, o primeiro paseo de orquesta hai como unha zona como de seguridade de uns 7 metros dende a orquesta ata a xente e non hai ninguén literalmente nesa zona, e a partir dos 7 metros hai xente parada mirando para a orquesta, non hai ninguén bailando. É como unha cousa rarísima. O Brao pasado fomos ás festas de Baladares e ás festas de Coia. E segundo esta experiencia completa da festa viguesa, penso que ali o que pasa é que a xente nova non empeza a bailar até que Abel Caballero non faga a súa aparición no palco. Hai unha ruptura institucional de, en plan, agora xa podes bailar. Agora podes bailar. Pois ben, xente, como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como hoxe o tema vai de bailoteo e tal, levo a pregunta por este lado. A pregunta é, cando foi a última vez que bailástedes sen que houvese música? Ou, no seu defecto, bailástedes habendo música, pero vos sós sen que ninguén vos vise? En plan, ese baile que só faz para ti mesmo. Oxe. Creo que é o onte. Ostras, fortísimos aquí, Porque Silvia andaba pola casa e eu dixo, Silvia, mira, empecé a facer un baile así estúpido. Pero eso non conta, porque dixo que non te vexa a naide. Pero non había música, Bichos, que tú. Pero non había música, vale. Claro, busco unha desas dúas. A ver, a miña idea era a experiencia esta como de goce moi corporal, no que empezas a bailar simplemente porque te dá como el gustirrinín.
que ás veces hai música, pero estás ti solo e sintes eso, e a veces é sin música incluso, non? Como tal. Pero a ver, quero nivel de anécdotas? Ti, Rubén, hoxe mesmo? Sí, non sei, é un... A ver, que esta voz parece que é un tipo moi serio, pero... pero a mí gusta moito a música, a bailar, de feito. A veces cando me aburro empezo a tamborilear cos dedos, ou son a típica persona que vai igual cantando pola rúa. Vale. Protagonista de musical, Claro. Rubén. E pois, simplemente cociñando, cando vexo que a comida empeza a olir ben, pois dame por bailar. De feito, creo que a comida sabe mellor se a faz con música. Sí. Por favor. Tamén, agora que Pastas Gallo patrocina este programa. A ver se solamente vai monetizar Phil aquí, ó. E entón, Phil, a túa de onte, en que contexto? Pois Silvia, creo que estabas facendo algo útil, como ordenar un pouco a habitación ou algo así. Eu, máis ou menos o que dixen Silvia, mira, e empecé a bailar. Bueno, claro, o público, os ouvintes non poden ver, pero na cámara estou como un pouco como se estivera ordeñando dúas vacas, sabes? Eso na ruta do bacalao bailábase con queta para ti, para mí, para ti, queta para ti. Vale, o sea, pero me gusta a dicotomía, Rubén pola vía da felicidade, o Philip pola vía do humor. Ti, Silvi? A miña é moi parecida á do Rubén, só que en lugar de cociñando, a min pásame facendo a cama pola mañá. En serio? Si me levanto de malas, pois a cama xa queda sin facer. A ver, vamos a ser sinceras aquí. Pero, si me levanto de boas, pois digo, vou facer a cama. E mentras a estou facendo, pois, ao mellor penso en algunha canción, ou poño algunha canción e vou bailando, porque como tes que andar cambiando así dun lado para outro e tal, pois mentras vas camiñando, pois vas bailoteando un pouco. Sí, Xa sei. A miña última foi exactamente hoxe ás 7:15, 7:20 da tarde. Estás fardando, que fumo xa. súper. Isto xa é fardar. E bailache no súper. Sí, isto que estás escollendo a lata de atún que vas comprar, de repente notas que vas facendo así ritmito, sabes? Por favor. É imposible ganarlle a este home, é imposible. E iso que o da cama, para min ten un mogollón de mérito na miña perspectiva, porque é a mí unha tarefa que polas mañás dá moitísimo por culo. O sea, pero por eso, se a tes que facer, pois claro, ponlle un pouco de chispa, porque xa de ter que facelo. Vale, no, o sea, tómomo como un consello vital isto, En plan, empezar a intentar bailar mentras fago a cama para ver se me fai un pouco máis ameno, Porque como me reventa pola mañá, Pois eu lembro que hai varios anos, creo que un compañero de piso me ensinou un vídeo como algo moi inspirador dun discurso dun coronel estadounidense aos novos graduados da escola militar. Basicamente a idea do discurso era que pola mañá o primeiro que tens que facer sempre é facer a cama, porque aínda que en todo o resto do día non logres facer nada, polo menos fixeches a cama e lograches algo a primeira hora da mañá. Estou de acordo. Sí. De feito, creo que agora o Jordan Peterson intenta revendernos ese consello como unha cousa filosófica cando é como... Bueno, o consello que che dixeron as máis de toda a vida. Básicamente. Non necesitas tampouco... Isto vai pa Silvia. Miña avoa dicía, aínda di, que a cama feita é media casa limpa. Claro. Depende da casa, tes a cama pequena, sí, claro. Non, dá igual. Tú chegas a casa e a cama está sin facer e eso é un desorden de vida. Ese día algo saliu mal, non? Jo, pues non revelo aquí cantas veces quedame a cama sen facer. Xente, era ou cama feita ou podcast, vale? Non se pode facer toda a vida, sabes? Como... bueno, como xa é totalmente impatible, non teño que, o sea, eu había máis tempo que bailaba eu solo, vale? Xente, non estou a este nivel de bailar todos os días eu só, pensei que era unha cousa tan intensa. Entón, Pero cando fixeches, bailaches toda a noche bailando va? Ou un baile normal e corriente? con Sonia ou con Selena? Dirías que te túas. poseía o ritmo ragatanga. Me sube la bili... Bueno, no, vale, paramos. Pues nada. Borra eso. Borra. Nada, pues comezamos. Hoxe a orde foi fácil, porque o Rubén fixo intratable a cuestión, así que comezamos contigo, Rubén. Abres hoxe a primeira sección do Tigre. De que nos vas a falar hoxe?
Pois eu en ofertas anteriores ao Tigre, ofertas como as de Gadis, xa falamos das grandes viaxes migratorias das aves. E hoxe veño a falar dunha ave que todos estamos fartos de ver e se cadra por iso non lle prestamos a atención que ao meu ver merece. Vai unha de simbolismo. Se eu vos pregunto cal é a ave da paz, vos que respondedes? As pombas... É unha pregunta trampa. No, O eu non buitre. fago trampas. Iba a decir a gaivota. Que conste que sei que é a pomba e non estou moi de acordo porque me parece que as pombas son como moi agresivas e pelexan entre sí e non é nada raro ver a pombas mutiladas pola cidade e tal, que non me parece símbolo de paz para nada, pero bueno. A gaivota, en cambio, é a ave da moderación, do estado limitado, Do libre mercado e tal e do cosas. sosego, sí. A paz, non vos lo digo eu. Por que están mutiladas? Por que están mutiladas, Rubén? Pois moitas delas é porque as patas se envolven en pelos ou en fíos e ese corte de circulación acaban perdendo os dedos. Joder, que bajona. Pero que conste que o outro día vi unha pelea de pombas e unha cousa horrible. O sea, Claro, é que eu estaba imaginando mátanse pelexas de hostia, bandas pombiles, sabes, en plan, polo medio da cidade atacándose, era máis épico, polo menos. pero bueno, e se vos pregunto, cal é a ave da guerra? A águia, non? Parece como Sí, a... eu pensaría na águia tamén. Ou un galo. E se vos digo que é a pomba tamén? Chan, chan. Sí. Hoxe vos falar desta nosa veciña e da súa sorprendente capacidade de orientación. Tamén de como o ser humano soubo aproveitala para ben e para mal e como a súa participación en guerras cambiou o rumbo da historia. Hoxe falamos das pombas mensaxeiras. Vos que tal os orientades nos sitios? A ver. Non abras esa discusión, porque... Si vos van cos ollos vendados ao medio Eu dun moi bosque... mal, e recoñezo que eu moi mal, pero hai xente que tamén moi mal, pero non recoñece que moi mal. Verdad? Quen? Non sei. Eu jactome de ter moi boa orientación espacial, Pois ninguén podería superar as pombas. Pois unha pomba, soltes onde a soltes, incluso nun sitio nun que nunca estuvo, vai saber encontrar o camiño a casa e en liña recta, además. En liña recta. En liña recta. Ti, de feito, fixas o experimento de soltar pombas incluso desde avións, e a pomba vai caendo, calcula, e cando chega a unha altura que poida voar, di hacia ali, e colle en liña recta e chega a casa. Ostras, que dominio, chaval. É un misterio, porque claro, sabemos que as pombas, como moitos outros animais, poden utilizar o sol ou certas estrelas como compás, non? Pero a hora de marcar o rumbo entre un punto A e un punto B, necesitas saber onde estás, necesitas un mapa. E o misterio é como fan as pombas para ter este mapa na súa cabeza e encontrar o camiño. E temos varias pistas de como poden facer. Por exemplo, sabemos que non é polo sentido da vista. Pois hubo experimentos de poñerlles lentes de contacto que reducían o campo de visión e aínda así sabían volver a casa. Joder, o tipo que lle tivo que poñer as lentes de contacto ás pombas, o mellor traballo, o becario, claramente, ese tipo non cobrou ese mes. Bueno, date conta que hai xente que se dedica a recoller excrementos de balea. O sea, Pero é mellor que poñerlle lentillas ás pombas, sinceramente. non sei que che diga. Non sei. Tamén se falaba de mapas olfativos, que recoñecían os aromas das plantas e sabían orientarse. Pero non tiñan un olfato suficientemente desenvolvido e además estaba o problema de que se non conocían o sitio non podían da mesma maneira ter o mapa. Vale. O sea, claro, sí, como recoñecen as cheiros dun sitio onde nunca estiveron, claro. Claro. Entón, unha das últimas cousas que se falaba era que tiñan uns órganos especializados en detectar os campos magnéticos terrestres. De forma que o que configuraba era unha especie de mapa de paralelos e meridianos. Entón podían dicir máis ou menos as coordenadas nas que estaban e a partir de aí trazar un rumbo respecto ao Sol. Pero o órgano que se pensaba que levaba isto tiña no peteiro. Era un órgano cunhas boliñas de ferro e resultou ser do sistema inmunolóxico. Non era de orientarse.
Ostras. Porén, hubo experimentos nos que se ataban imáns que podían cambiar a súa percepción dos campos magnéticos e, en ausencia de sol, é dicir, nun día nubrado, eses imáns desorientaban as pombas e non eran capaces de encontrar o rumbo a casa. Vale. E así derrotamos as pombas. Colocadilles imáns, o camiño máis longo para derrotar as pombas, sabes? Tes unha escopeta, pero polo que sexa decido... Mellor imáns que lentillas. Claro, Que claro. se perdan. A teoría dos campos magnéticos, de todas maneiras, a min, aínda que non sexa certa, flípame polo que ten de alienígena do rollo de unha cousa que a nos parece como tan sofisticada e tan de matemáticas como establecer como a liña de meridianos e paralelos, que pode ser como un instinto que tes, en plan, que literalmente sintes como de lonxe está o polo norte todo o tempo. É unha cousa guapísima. Claro, é que certamente é unha movida que por eso realmente non sabemos como fan. Ahora mismo esa hipótese descartouse. Intúese que algo ten que ver co magnetismo da Terra, pero non sabe. non temos aínda moi claro. O único que sabemos é que a pomba ti métela nun submarino, solta no medio do océano e sabe chegar a casa. E claro, xa os persas e os egipcios chegaran á conclusión a que chegaríamos nós, que se a pomba volve sempre a casa, se levo a pomba conmigo, teño unha liña de comunicación directa, polo menos unidireccional, non? E aquí veo a xenialidade. Unha vez que domesticas as pombas, ti, si consegues entrenala para que durma nun pombar e vaya a alimentarse a outro pombar, o que consegues é unha vía de comunicación bidireccional que che permite unha frecuencia de mensaxes de 2 ou 3 ao día. E se multiplicas 2 mensaxes mínimo por 10 pombas que teñas, tes un medio de comunicación que che permite 20 mensaxes diarias. Ostras, e canta, bueno, no, igual non sabes o dato, pero canta distancia poden voar durante un día, por exemplo? Deso falaremos. Por ahora solamente vou dicir que o récord humano correndo a maratón está en 20 km/h. Joder, Mientras- de carallo, Mentras que unha pomba alcanza os 80 km/h voando. En línea recta. Cando os persas inventaron isto, habería, supoño, unha etapa en que era como algo novedoso e como os mozos usarían as pombas para mandarse mensaxes de amor e claro, os maiores terían xa a xente xa non xogan fora, xa non saben socializar e todo o día coa pomba mandándose mensaxes, non? Intentaría prohibirse e tal. Todo o día aí xogando cas palomas van checar os dedos, vas quedar cejo. Vai falar con ela, A pomba non che dá a comer. A pomba non che vai dar de comer. No, pero sí que tuvo que ser un avance porque, por exemplo, pensade no deus Hermes, que era o deus mensaxeiro, e onde tiña as ás eran as sandalias, porque a maneira de enviar mensaxes máis tradicional é ti, vai alá. Corre. Ala, aí o tes. Claro. Vos pensado que terían adiantado os gregos e, sobre todo, o pobre de Filípides, Bueno, pobre que a home. batalla de Maratón. Logo, inda por riba, logo os ingleses timaron ya a distancia, que eso xa falamos un día, pero bueno. Oxalá tivera algunha bebida que lle dera alas. Podcast patrocinado por Red Bull. Non saímos daqui hoxe, non saímos. Si lle dese alas, podría convertirse nun monster. Por favor, sigue, que estamos aquí empozados. En calquera caso, ca memoria de Filípides entramos aí no terreo bélico. Cal diríades que foi o último conflito no que as pombas mensaxeiras xogaron un papel importante? Eu creo que tamén é unha pregunta trampa, seguramente agora mesmo en Ucrania. O sea, hasta agora mesmo non. Eu creo que con internet xa... Bueno, ainda que claro, internet... Pero se o Putin corta todas as liñas de comunicación, pois sacan os nenos á rúa a buscar pombas, poñenlle unhas lentillas e ala. Pois non estou tan actualizado, pero non sería descabellado. Claro, se cortan comunicacións. E pásanche moito máis desapercibidas que os globos sonda estos que andan mandando agora, non? Mandas unha pomba e a ver, quen vai pensar que é un ovni? Pois é unha pomba, xa chegará onde vai.
Bueno, pero comer. ata o século XX tivo que haber, en plan, a Segunda Guerra Eu penso Mundial, que sí. igual linda se usaban. Efectivamente, na Segunda Guerra Mundial xogaron un papel case crucial, podríamos dicir. Date conta, a rapidez das pombas da que falamos, a súa fiabilidade para orientarse, é unha capacidade de carga de ata 50 gravos, convertidas nun arma moi interesante. As utilidades que se buscaron na guerra pois foron moi variadas. Usáronse, por exemplo, como sistema de comunicación de emerxencia de aviadores. Por eso, co de Ucrania non vas tan descabellado. Se caían tras liñas inimigas e quedaban sen radio, os aviadores da RAF contaban con 2 pombas mensaxeiras como último recurso. E así puderon rescatarse bombardeiros que caeron incluso no medio do mar. Que tolo, chaval, que guapo. O sea, te caías ao mar e soltabas a pomba, en plan, por favor, Dios mío. Sí, como paracaídas un pouco pero ao revés, non? Que guapo. Sí. Case cunha mensaxe nunha botella, pero con certa garantía. Xa, home, se tes que gustar como... Levamos unha botella por se caemos ao mar, sabes? Se lanzas a botella, pues, ala, con Dios. Tamén se usaron ou intentaron usarse como sistema de comunicación na fronte. A Unión Soviética estudou antes da Segunda Guerra Mundial, aí polo 36, a creación dunha especie de rede de pombares fixos e móviles que desplegara en contextos de guerra de posicións, Que dis? onde os bombardeos e sabotaxes podían acabar facilmente cos sistemas de telégrafo ou cas antenas de radio. O pombar móvil, chaval. O pombar móvil, o concepto. O pombar móvil sona moi potente, pero basicamente levo esta pomba conmigo e suelto así me fai falta. Temos un exército de magos que poden facer que saian pombas. Pois ojo, pero chegaron a contar con 250 estacións de pombas. Ostras, chaval. E máis de 20.000 pombas. E o sistema fallou. Porque en guerras rápidas o avance das frontes podía deixarche os pombares en territorio inimigo. Ah, claro. Claro, e as pompas non distinguen. Claro, Esa a pomba vai a parte súa dos campos casa, non vai a... magnéticos, claro. Efectivamente. Bombas traidoras. Xa, as pombas colaboracionistas cos nazis, Uf, chungas as pombas. Me alegra que saques el tema dos nazis, porque tamén se utilizaron para espiar os nazis. Para espialos, vale. Sí, Pero para espiar os propios nazis ou as pombas nazis? os propios nazis. Vale. O goberno británico, o exército máis ben, levou a cabo na Segunda Guerra Mundial a Operación Columba, que consistía no desplegue de 16.000 pombas en territorio ocupado polos nazis en Francia. E o sistema era encerrar as pombas en caixas e deixalas caer pola noite con paracaídas sobre o territorio inimigo. Xunto cas pombas iba un cuestionario, e entón, cando un partisano ou algún rebelde atopaba a caixa, cubría o cuestionario con información sobre as posicións nazis, ataba a pomba e soltaba. Que Entón a pomba volvía a Inglaterra. Que guapísimo, en realidad. E se a pomba caía nas mans equivocadas, pois o día seguinte comían polo asado, non? Ou que? Comían polo asado ou, como acontecía, pois entregábanse ao exército alemán. Bueno, tamén era posible se te encontraban cunha pomba que incluso te fusilaban. Ostras, chaval. Porque daban por feito que che estaban mandando, Claro. aínda que o mellor a mandaron a túa casa por probar, non? Jo, tiñas Claro. Estabas en guerra, hai moita fame, tío, a pomba, pues venga, comes, sabes, en caso de Claro. necesidade. Mas tamén acontecía que había pombas que ninguén encontraba e as pobres morrían dentro da caixa. Claro, que por si soas non podían sair, entendo, claro. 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 Pero case que os nazis chegaron a detestar as pombas mensaxeiras ata o punto de crear unha unidade militar especial para combatelas. Moi na liña nazi, O sea, como o único exército que non usou as pombas foi os nazis, porque por algunha razón como que lles parecía denigrante usar pombas ou algo No, a así, ver, sabes? sí que as usaron, pero o máis chamativo é como as combatiron, porque ti como detienes palomas al vuelo, citando a Ana Torroja. Pero como as perdices, básicamente. Pero eso ao final é un gasto de munición. Non se Xa. te ocurre unha forma máis barata? Con comida. Veneno ou algo así. Ou con un páxaro que as coma. Exacto. Falcóns. Os nazis despregaron un exército de falcóns
todo ao longo da Canle da Mancha co obxectivo de interceptar as bombas espía. Ou que é a mesma técnica que se emprega para evitar que haxa paxaros nos aeroportos. Claro. Sí. É esta historia que relata a peli Valiant. É unha peli de Disney. Chaval. Canto tempo había que non pensaba nesta peli. Mima. Pois conta a historia dunha desas bombas. Sí. Eu non coñezo esa película porque os meus pais non me querían. Así que as Pois está películas de ben, Disney nada. Eu tampouco a vin. Ah, vale. Pois é boa peli. Pero nin me soa. É xeitosa, non é... Joder, non sei. Sí, ao final é unha peli de nazis pa nenos. Sí, máis ou menos. Que non é mal producto. Nos xuizos de Nuremburgo, cantos líderes nazis se defendían dicindo que na guerra se dedicaban únicamente a matar pombas? As pombas declarando en Nuremberg a canto vostede viu a Goebbels en tal lugar. Que bueno, tamén xusto. dentro das bombas espía tamén houbera unha época que o que facían era colocarlles cámaras no peito. Entón soltaban a bomba e ao voar sobre o territorio iba captando fotos. Ostras, chaval. E dispós xa a forma máis tola que esta fracasou estrepitosamente foi utilizalas como arma. Como en Austin Powers, que coloca láseres nas cabezas dos tiburóis. Más ou menos. Hubo proxectos de bombas proxectil, que era que a bomba colocábase unha mochila con carga explosiva e entrenábase para pousar sobre os misiles da fuselaxe dos avións inimigos. E como entrenas para que faga iso? Por eso fracasou. Por eso fracasou ese proxecto a todos os que implicaban utilizar animais como proxectiles. Ostras, é que, joder, é proxectar sobre as pombas as túas teimas, sabes? En plan, joder, se a pomba é capaz de facer esta viaxe en liña recta, ten que ser capaz de distinguir os misiles. É como, joder, a pomba non ten ninguna vantaxe evolutiva co tema dos misiles. No, o sea, sí que os conseguían entrenar as bombas para que pousaran aí. E feito as cargas explosivas tiñan imáns para que se engancharan ao avión e a bomba pudera escapar da explosión. Pois aí tes o problema, non podes pegarlle un imán a unha bomba porque se perde. E máis o problema era que non tes forma de enseñarlle cal é o avión do inimigo e cal é o teu. Ostras, claro. Ese foi o problema. E decatáronse un pouco tarde do problema. Pero, sobre todo as bombas espía foron as máis útiles e moitas destas chegaron a ser condecoradas con honras militares. É o caso da bomba Paddy, que o 6 de xuño de 1944, xunto con outras bombas da súa unidade, atopábase en Normandía, no desembarco. E a súa misión era a seguinte: transportar mensaxes da batalla aos mandos en territorio aliado, ao outro lado da Canle da Mancha. Paddy foi a última bomba en sair da praia, ás 8:15 do 12 de xuño. E en 4 horas e 50 minutos, Paddy conseguiu cruzar os 515 kilómetros que a separaban do seu pombar en Hampshire. E foi a primeira da súa unidade en chegar ao cuartel con novas do desembarco, sendo a última en sair da praia. O sea, iba recta como unha vara, chaval. A fazaña valeulle a medalla Dickin, que é unha medalla do exército británico específica para animais. Bo. Joder, estaba pensando que lle parecería a Dickin que lle deran a súa medalla a unha pomba. Pero ese xa era específica para animais, joder. De feito é moi bonita a medalla porque pon "We also serve". Nós tamén servimos. Que guapo, que guapo. E depois tamén hubo un caso máis épico, quizás, que é o da pomba G.I. Joe, que se chamaba como xoguete, G.I. Joe. E tamén foi condecorada con esta medalla porque conseguía evitar un bombardeo sobre a localidade de Calviabec, salvando aos seus habitantes e os soldados aliados que acababan de tomala. A cidade era unha posición nazi, que os aliados estaban intentando tomar e solicitar o seu apoio aéreo, que é a forma fina de pedir un bombardeo. Mas antes da chegada dos avións, a cidade fora tomada polos aliados. E a bomba conseguiu voar 30 km en 20 minutos e evitou in extremis o despegue dos avións. Joder. Entre o 43
E o 49, 32 pombas en total levaron a distinción. Fronte a 18 cans e a 3 cabalos. Pringaos. Por eso falo da ave da guerra. Porque Sí. ao final os cans e os cabalos temos máis asociados, pero aí están as pombas. 32. Xa, de feito, dun cabalo fixo unha peli Spielberg, non? A peli esta de Horse Battle ou algo así. Como dun cabalo. Sí, na War sarga. Horse ou algo así. Battle Horse ou algo así. Sí, Warhorse. Non levou ningún premio Goya. As bestas en realidad eran as pombas. Eran as pombas de Bueno, guerra. as bestas pode ser a traducción de War Horse. As bestas. Finísimo galego aí, que gustito. Pero Sorgoyen é a versión vasca de Spielberg. Spielberg. E qual era o caso? O declive das pombas, como esperades, pois chegou coa maior universalización dos medios eléctricos e, sobre todo, ca fin dos bombardeos e dos sabotaxes. O telégrafo por cable ou o teléfono, e xa non falemos de internet, pois deixaronas fora de combate, non? Porque podría unha pomba acaso competir con internet. Claro, é o que falábamos antes, como plan B, nunca está de máis. Nunca está de máis telas, non? Eu estaba pensando, non sei se estou imaginando iso ou se o lin na alguna parte, pero nas cárceres os presos usan pombas para pasar mensaxes de droga e tal. Non sei se vin iso na alguna parte. Podería ser. Correcto. Non o incluín porque ao final hoxe iba a falar sobre todo das pombas na guerra. Pero sí, hai cárceres nos que as pombas sirven para meter droga. O mellor, se un preso é moi pequeno, incluso as pombas poden sacalo dali. Claro, se consigues meter a pomba dentro dunha tarta, dentro dunha lima. Pero o certo é que no 2009 unha empresa de Sudáfrica, como un pouco como performance, un pouco como protesta para queixarse o mal servicio de internet no país, preparou unha carreira. E un dos contendentes era un módem de ADSL. E o outro era unha pomba mensaxeira, que se chamaba Winston. E a proba consistía en ver quen levaba antes un paquete de datos de 4 gigas, 2009, 4 gigas, a unha oficina situada a 2 kilómetros. 2 kilómetros. Sí. O módem mandaba o paquete de datos por internet e a pomba cun pendrive nunha mochila tiña que levalo. E Winston parou o reloxo en 2 horas e pouco, cando o modem ADSL só enviara o 4%. Ostra. Moi mal internet teña en Sudáfrica, verdadeiramente era un tema. E ojo que Winston gustouse, porque mirade que G.I. Joe fixo 30 km en 20 minutos. E Winston, Sí. 2 Non tivo horas nin presa, para dous. parou a tomar un café. Foi con calma. Sabía que iba a gañar. Iba sobrada, dixo, eu vou sobrada. Podían mandar o paquete cun pato e tamén chegaba antes. Andando, pato. Podían facer ese mesmo reto co Febe, sabes? En plan, lanzas unha pomba de Ferrol e a ver se chega antes que o Febe a Gijón, sabes? Unha cousa así. Eso, falando de patos, vin así de pasada, non pude investigar máis ni encontrei por onde, pero que en Roma tamén se usaron anduriñas para enviar mensaxes. Anduriñas? Sí, non pude mirar máis ni o encontrei en máis sitios. Apareceu un pouco loco, pero técnicamente tamén volven a... Tamén seguían, sí. Pero parecen como moito máis caóticas, non? Como moito máis... Teñen un voar como moito máis loco. E son máis pequenas. Ao final a relación tamaño-carga... Claro, poden levar menos cousas. Claro. Bueno, queda aí de apuntado para a seguinte sección ornitolóxica, Rubén. Sí, eu por aquí, ahora me dou por rematado, e invito-vos desde aquí, cando estás tomando algo nunha terraza, a deixarlle caer un pouquiño de millo ás pombas que me rodean entre as mesas e detervos a observalas, porque esas aves son as descendentes de Paddy e de Wilson, e outras aves que cando deixaron de sernos útiles adotaron esa vida nin doméstica nin salvaxe que levan. E a fin de contas os nazis odiáronas, eso, las hace guais. Os talibán hoxe en día prohibíronas. E quen sabe se algún día, cando internet se acabe,
Tenemos que mandaros este podcast en pendrive, pompa mediante. Pero os talibáns as prohibiron porque poden mandar mensaxes ou porque es parecen así un pouco sexys? Polas mensaxes. Vale. Ojalá Quería fuera por comprobar. sexys, pero... Ojalá fuera por sexy. E lo merecería. O que si vos digo é que non liguedes como as pompas. É unha cousa moi violenta de ver. Sí que é unha Joder. cousa. Que desgraciados sodes, Dixera Rubén perfectiña ao final, boa, super bonito, e ao final, Sí, que non, asco é as verdade, bombas síntome mal. fodendo, É joder. verdade. Eu corta esta parte porque quedara Non moi corto bonito nada. e ahora estamos aquí dicindo guarradas. O tigre en cru. Vale. Entón fago epílogo. Veña, va, volve a pechar con algo bonito. No, poño como apunte. Só dicir que as pombas macho para ligar o que fan é sacar peito e perseguir a hembra. Non seades así, vos. Que gustito. Eso sí, o final, ves? Así se pecha. Ben, Phil, conseguiche calar. Non, Despois perdón, deste... sí, porque teño como non digo cousas así moi serias, pois non sei cando parar, nin onde. Despois deste recordatorio de que as pombas, por moito noxo que nos poidan dar, son en realidade mensaxes antinazi, polo visto, non sei. Odas antinazi que poboan as nosas rúas, por decirlo así. Pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. O que había menos tempo que bailara sen música fora o Philip, nun increíble spam de tempo de só un día que lle merita para quedar de segundo no programa de hoxe, polo que sexa. Así que tú é a seguinte sección, Philip. De que nos vas a falar hoxe? Hoxe vou continuar e terminar a historia completa da diplomacia en todas as súas sutilezas. A última vez falei sobre o que hoxe en día é Uzbequistán. Silvia, lembrarás que che ensinei no Google fotos de Samarcanda e parecías disposta en principio a que algún día vayamos de vacacións a Uzbequistán, non? Sí, Vale, moi ben. as cookies do Facebook tamén. Sí, tamén, é verdad, porque agora aparecen anuncios de Uzbequistán, por todas partes. Visit Uzbekistán. Sí, debemos ser a única xente que dixo vamos a... as cookies saltan moi automáticamente con isto. No, En toda Galicia hubo 3 persoas que falaron de Uzbekistán neste mes. Hai que bombardealos. Sí. nas oficinas do goberno de Uzbekistán en Tashkent hai unha luz. Señor, alguén buscounos no Google. Rápido, activa as cookies. Teñen todo manual, empezan a chegar paumbas mensaxeiras tamén de Uzbekistán. Así que falei de Uzbekistán, pero hoxe vou falar sobre España e sobre Inglaterra e así terminará a historia completa da diplomacia, porque non hai máis países relevantes. E quero falar sobre 2 embaixadores. E o primeiro chamase Thomas Wyatt, Tomás Porqueada, que representou o seu rei Enrique VIII na corte de Carlos V entre 1537 e 1540. E aquí temos o único enlace real entre o tema de hoxe e o tema de hai 2 semanas. Porque Tomás Porqueada estaba en España para intentar evitar que se producera unha alianza entre Francisco I de Francia e Carlos V, porque así xuntos poderían destruir Inglaterra, que é unha illa moi bonita e, claro, non queremos que se destrúa. Afortunadamente, para Enrique VIII, a verdade é que Francia e España non estaban demasiado preocupados por Inglaterra, que daquela era unha merda, era o que pode ser
non vou dicir nada porque non quero vaya contar a ninguén. No último momento esquivaches esa bala, Non quero Porque tampouco é faltalle a ningún Portugal, país. así Xa como así. desprezamos a Uzbekistán, entón non vou dicir nada. Pero bueno, Francia e España estaban máis preocupados pola ameaza do turco de Suleimán II, que era o tatara neto Unha de muñeira. Bayaceto I, aquel sultán que foi derrotado por Tamerlán en Ankara a principios do século XV. E aí temos o único enlace entre os dous programas. Tamén temos un cadro moi gracioso, unha obra de Tiziano, que é un retrato de Suleimán II, en que ten un turbante que parece un allo enorme na súa cabeza, e encima do allo hai unha coroa. Encima do allo. Sí, O sea, técnicamente o que está coroado é o allo. sí, e o allo está na cabeza de Suleimán. Vale. Eu xa me perdín fai un rato, Non sei vos. Hai un allo que está coroado e polo visto os ingleses e os españois O intentan... señor no allo, o señor co allo na cabeza estaba ameazando a Europa. Vale. A Europa cristiana. Eso case Claro. sempre é certo, O sea, que conste Sí. que esa frase case sempre é certa. Agora mesmo Erdogan ten un allo na súa cabeza, está pensando en conquistar Viena. Dirías que o allo é como o triangulito dos Sims, pero para as conquistas de España. Entón, a min gustame Tomás Porqueada porque no instituto tiven que estudar un poema del que era sobre Ana Bolena, a futura, naquel momento futura muller de Enrique VIII. E realmente Tomás Porqueado non lle caía especialmente ben a Enrique VIII porque na súa xuventude fora amante de Ana Bolena, e cando despois, nos anos 1530, alrededor do ano 30, Enrique quería casar con Ana, pois os ministros do rei ameazaron a Tomás para que declarase públicamente que nunca houbera nada entre el e Ana. Logo, 5 anos despois, cando o rei quería desfacerse de Ana, os mesmos ministros ameazaron a Tomás para que declarase públicamente que sí fora amante de Ana. Pero, en todo caso, non lle caía especialmente ben a Enrique. E o tempo que estivo en España, de feito, Enrique non lle pagaba o soldo e mandou como axudantes a xente que o odiaba abertamente, que o acusaba de traizón. De feito, cando volveu a Londres, encerrouno na torre e ia executalo. Finalmente non o fixo e morreu o ano seguinte de cansazo cando ia para saudar o embaixador de España que acababa de chegar. E cando A ver, o sea, necesito parar aquí. Necesito analizar a frase morreu de cansanzo mentras iba a saudar o embaixador de España. Perdía masa muscular. Joder, como de duro é a vida do embaixador, chaval. Claro, porque tivo que viaxar dende Londres a Portsmouth, que son Wow. en coche é 1 hora e pico, En pomba. En pomba 3 minutos, non? En realidade non puiden atopar moita información sobre a actuación deste embaixador en España. Creo que precisamente porque non puido lograr moito. Inglaterra non era moi importante nese momento, así que nin a Carlos V non lle interesaba especialmente ese señor representante dun reizuelo ese o Enrique. E ademais Enrique claramente odiaba o seu propio embaixador. Claro. Pero eso tamén é moi tolo no sentido de, joder, era un posto como moi importante. Por que mandas a un tipo que odias e o intentas boicotear todo o tempo? Pois porque sí era aliado de Thomas Cromwell, Tomás Pozo de Migas, que era o favorito do rei nese momento. Vale. Un incidente bastante coñecido do tempo de Porqueada en España é cando Enrique tivo o plan brillante de crear unha fisura entre Francisco de Francia e Carlos V, mandando a Tomás chamar ingrato a Carlos, que era emperador, coa idea de que logo Carlos diría
Non, eu son imperador e non podo ser ingrato fronte a un rei que é menos que un imperador, e deste xeito tamén ofendería a Francisco de Francia, que era rei de Francia. Un plan brillante. Que non... Digno de matices de diplomacia, unha cousa fina, Non funcionou especialmente ben, e logo cando a Inquisición iba a por Tomás, pois Carlos non fixo nada para defendelo. De feito, dixo máis ou menos, mira, xo soy rei de Castilla, nomás, la Inquisición es cuestión del Papa, xo non puedo hacer nada, viste? Yo estoy aquí con mi matecito. Rei católico. Moi a prol desto de... Para acordarnos dos personaxes, darlles como características aleatorias. A prol. Digno de narrador avezado. Pois mira, o Río da Prata foi colonizado durante o reinado de Carlos V. Lógico. Así que seguramente impuxeron o seu acento porteño ali e non ao contrario. Xusto eran os defectos da fala de Carlos V os que determinaron como fala todo o subcontinente sudamericano. Vale. Bueno, non teño moito máis que decir sobre Tomás Porqueada. Vale. Pero dame un pouco de pena, a verdade. Claro, é que foi unha vida interesante, pero a morte por cansanzo dalle mal peche a vida de Tomás Porqueada, sinceramente. Eu creo que como que o soltaron da cárcere e iba a coñecer ese embaixador de España e dixo, pero pa que? Xa, vou morrer. Que non está? Si ahora xa. Paramos. Agora vou facer un salto no tempo. 60 anos despois. Porque esta é unha historia completa da diplomacia. Neses 60 anos non pasou nada. Bueno, pero pasaron algunhas cousas. Inglaterra fíxose máis importante. Xa temos coñecido caso de Drake. Sí. Nunha especie de guerra fría, digamos, entre Inglaterra e España que durou 19 anos. A Armada Invencible tamén foi no ano 89 un evento neste conflicto entre España e Inglaterra que ocorreu a final do século XVI, unha época en que Inglaterra se enriqueceu, empezou a formar un imperio propio. E chegou o momento, a principios do século XVII, en que España dicía o mellor temos que intentar levarnos un pouco mellor con este veciño, que xa non é tan merda como antes. Así que chegou o momento en que en España dicen, bueno, teremos que levarnos máis ou menos ben con esta xente. Así que en 1604 firmouse o Tratado de Londres para poñer fin a esa guerra non declarada. E España empezou a mandar embaixadores. O primeiro foi Pedro de Zúñiga, de 1604 a 9, que, bueno, ben, máis ou menos, o único, que é unha cousa pequena, o único que fixo mal foi chamar Bujarra, é dicir, como pederasta, o rei Xacobo. Bujarra pederasta? Era Bujarra pederasta? Naquel momento, sí. Naquel momento, sí. Maravilloso o idioma español. Sí. Evolución del idioma. E tamén andaba, e claro, digo, andaba por aí dicindo que a reina Ana era unha puta. Entón, bueno, que significaba puta nese momento, Filip? Significaba pois non sei. O mellor era unha cousa boa. A ver, aquela, non sei. Polo que sea, Zúñiga non entendía moi ben en que consistía o seu traballo. Xa. Entón, bueno, a ver, diría que non estaba cumprindo as súas obrigas como embaixador aí. Eu creo que estaba buscando unha indemnización por despido. Xa non sei que facer. A ver se me despiden e cobro indemnización. El dixe aí funcionario e dixo, xa non traballo máis. Desesperado. Empezou pouco a pouco, sabes, con insultos moito máis suaves, e como non pasaba nada, xa di, bueno, pues adiante, pederasta, puta, non sei que. Entón, bueno, como Pedro de Zúñiga non tanto, pois decidiron enviar a Alonso de Velasco de 1609 a 1613
que non lle cae especialmente ben a ninguén, era un insípido, como o rei en plan, bueno, non me chama bujarra, pero é un soso. Case estou botando de menos a Pedro, mira o que che digo. Así que en España decían, mira, necesitamos alguén máis decente aquí. E mandaron a un novo embaixador que despois sería unha das figuras máis controvertidas na historia do Reino Unido. Un diplomático tomado pola historiografía inglesa como un personaxe que tiña unha influencia antinatural sobre o rei Xacobo. Unha especie de Maquiavelo católico que manipulaba o rei protestante. Todo isto tiña a súa orixe nun panfleto que se titulaba Vox Populi en 1620, en que dicía que a xente pola rúa que chamaba este señor Satanás, que era o mesmo demo que viña a corromper a política británica. Moitos historiadores din que é o embaixador máis controvertido da historia. Unha historiadora di que a segunda no Reino Unido, o segundo máis controvertido despois de Ribbentrop en 1936. A verdade é que cando falamos de nazis, como neste programa sempre estamos falando de nazis, case máis impresionante quedar de segundo despois dos nazis en lugar de quedar de primeiro. Como parece menos exagerado, como, vale, pois mira. Non sei se me explico. Sí. Como que xa damos por feito do primeiro, sí. Por que tanto misterio? Por que estou con tanto misterio aquí? Pois porque, mira, despois de andar por Uzbekistán e pola meseta, volvo a vosa terra galega, porque ese embaixador era Diego Sarmiento de Acuña, o conde de Gondomar, galego, nacido en Astorga, pero galego. A realidade, os historiadores hoxe en día din, a ver, o mellor non era literalmente Satanás, pode que non. Pode ser dúbida ese fa. Mais ben era un hábil diplomático que chegou a ter unha relación de amizade e respecto co rei Xacobo. De feito, cazaban xuntos e chamábanse entre eles os dous Diegos. Ele era Diego e Xacobo, Santiago Xacobeo, Tiago Diego é unha forma de Tiago. Parece un pouco, a verdade, un pouco rebuscado, pero bueno, eran Joder, querían ser moito e intentaban buscar puntos en común. Querían ser besties e punto, e deronlle a volta, non había máis. Diego, te quiero. Pero bueno, por que logo os ingleses decían que era Satanás? Porque, bueno, daquela sí que se respiraba un ambiente moi importante de tensión. Acabar de ver unha especie de guerra fría entre Inglaterra e España. Un par de décadas despois estalaría a Guerra Civil Inglesa, que en gran medida era unha guerra religiosa, non únicamente, pero en gran medida sí. E de feito, para Gondomar, cando nomearon embaixador en 1613, pois sí que concebía a súa misión como unha especie de operación en territorio enemigo. Ele seguramente levaba toda unha caixa de pombas. Lembrame de feito un pouco, lín unha biografía do rei Carlos I de Inglaterra, que máis ou menos pola mesma época efectuou unha viaxe a España incógnito. O príncipe naquele momento é o príncipe de Inglaterra, e di nesta biografía que para él, temos que imaginar que para él sería un pouco como penetrar na estrela da morte. Era España. Joder, non sabemos xa como insultar a España, que entre que non bailan e son como a estrela da morte, estamos hoxe full. E xa no primeiro momento, Gondomar tivo algúns choques co goberno inglés. Cando chegou ao porto de Portsmouth, onde morrera hai unhas décadas porqueada de cansazo, pois negouse a baixar a bandeira do seu barco, que parece unha tontería, pero parece que como tema de protocolo, pois só podías ter a bandeira en alto se estabas en guerra ou algo así. E ao final o rei dicía, bueno, fai o que queiras.
que sería un dos case o primeiro exemplo que logo a xente diría como mira como Viña se xa doblega marcando, o sí, rei sí. ante este señor. Pouquísimo tempo despois tamén refuxiou na súa casa a misioneira católica española Luisa de Carvajal, que o arcebispo de Canterbury mandara a arrestar. Carvajal, a verdade, me parece un pouco cutre, porque viaxou a Inglaterra coa idea de martirizarse como... Directamente, coa idea Se de martirizarse. vas martirizar, bueno, no teu propio país, vale, pero viaxar a un país é como se, non sei... É hasta unha faltada de dicir, vou a esta puta mierda A que me mate. Claro, a ver se me matan, como que guai son, que hippie, non? Que era nobre de Valladolid, que eu creo que en galego debería ser balado do líder, pero como Que os hippie, arrancos vaya teñen faltada, moita imaginación. Por lo menos ten a dignidade de morrer de cansazo no camiño, sabes? Se queres morrer. Pois Luisa de Carvajal meteuse na casa de Gondomar e aí morreu dunha enfermedade. En serio? E que nin siquiera se martirizou. Claro, quería martirizarse, entón por que se refuxiou? Claro. É que caime fatal ese Sí, a tío. verdade que non estou... Mal personaxe, Phil, mal personaxe. Outro episodio que me gusta é o chamado Asunto dos Cadros, en 1620, cando Gondomar estaba entrevistándose con Xacobo no seu despacho, digamos, tiña fora dous diplomáticos máis que eran parte do seu séquito, e por motivos que se descoñece, non se sabe exactamente que os provocou, pero sacaron as súas espadas e danaron dous cadros. Ostras. Un cadro quitaronlle a cabeza a Enrique VIII e noutro que era un cadro dunha batalla duns anos antes en Irlanda en que os españois estaban involucrados, en que os ingleses derrotaron os católicos, pois destruían unha esquina onde había como presos católicos aforcados. E quitaron esa parte e, ao parecer, cando se restaurou, pouco despois, pois non restauraron a escena en sí, pintárono para non ofender os españois. Philip, estos señores cantos anos tiñan? Porque eu estou me imaginando a dous nenos de 10 anos. Temos o mismo nombre, vamos a cazar. Ahora vamos a pintar. Logo, o sea, como que rompen os cadros e logo collen aí as ceras e póñense a pintar por encima. É que estou me imaginando esteas así, totalmente. Bloqueense no Instagram. Eu agora tamén o estou imaginando así. Tes dato de cantos anos tiñan? A ver, nalgúna parte terei escrito cando naceu. Eran adultos. Bueno, a ver, podemos presumir, a falta de datos, presumimos que só chegas a embaixador en Reino Unido sendo adulto, vale? Foi nomeado embaixador con 7 anos, sí, así que Con 7 anos? Non, Joder, tes tal criterio de autoridade, Phil, que estamos dispostos a creernos que o conde de Gondomar marchou con 7 anos a Reino Unido. Este é o nivel de creernos polo cal historiadores. tería 14 nese momento. Típico momento de destruir cadros, que consta. Pois tiña moito máis xeito se tuvera 14. Perfecto. Pero non se sabe precisamente por qué, non? É dicir, Gondomar nas súas cartas decía que pensaba que era como os anti-españolistas máis empedernidos na corte que provocaron os seus compañeiros. Outra xente decía que eran os compañeiros que eran uns gilipollas, sen máis. Pero, curiosamente, non houve ninguna consecuencia. O rei Xacobo non lle daba moita importancia, é verdade. E é curioso se considera que é literalmente como se dous embaixadores de, non sei, Marrocos sacan pistolas e empezan a pegar tiros fora da Moncloa. E non estou exagerando, é como así. E claro, o feito de que non houve ninguna represalia nin nada, claro, para algún sería un exemplo da influencia malvada de Gondomar que prácticamente controlaba o rei. Tamén pode ser que sinxelamente fora un exemplo de como este tipo de episodios estaban casi normalizados e axiña esquecidos nun ambiente que os medios de agora chamarían un ambiente de crispación.
Xa. Tamén pode ser. E houve outros casos, un que me gustou uns meses antes, camiñando por un dos palacios, unha bóveda caeu encima do séquito de Gondomar, ferindo a todos menos o propio Gondomar, e o Gondomar dixo: pois será un accidente. Como eu son Satanás. Esas bóvedas, haberá que renovar un pouco o palacio, reformar un pouco. Que é o problema de tomar declaración só por escrito, porque eu estou seguro que eso tiña mazo de ironía no momento en que o dixo, sabes? Ademais, como digo, era galego, con un pouco de retranca, sí, sí. seguramente. E segundo mar aí, oiste, estás aquí unha goteira, parece. Mira aquí, que te está caindo isto. En todo caso, bueno, o asunto dos cadros é unha historia máis na lenda negra de Gondomar. Logo non pasou nada interesante na diplomacia anglo-hispana até que ao Brexit puxesen entredito o futuro de Gibraltar. Fin. Non me resisto a facer un brevísimo comentario sobre Gondomar, que é unha figura interesantísima en xeral. Encántame que o traia Philip, porque penso que é unha figura moi a reivindicar en xeral, como diplomata, porque, por exemplo, penso que en Galicia moitas veces nos centramos na importancia que tivo Gondomar como quizáis o único representante do galeguismo, así como entre moitas aspas, durante o que se deu en chamar os séculos escuros, que, bueno, é unha denominación un pouco en entredito hoxe en día, non? Pero sí que é verdade que, por exemplo, hai como moito énfasis en destacar que Gondomar escribía cartas en galego durante o século XVIII, que é prácticamente o único documento que temos en galego durante ese tempo. E esta, para nós, faceta da súa personalidade, que evidentemente é moi importante, en ocasións teño a sensación de que os escurece o que é realmente super interesante de Gondomar, que é que tiña un montón de poder nunha corte estranxeira, sendo el como nacional dunha zona de España moi esquecida nese momento, non? Entón, que o colocaba como nunha situación de periferia da periferia, pero ao mesmo tempo con moito poder, que é moi interesante como figura histórica, vaya. Sí, porque, como vos digo, é unha figura ao longo do tempo, unha das figuras máis vilipendiadas na historiografía británica. E, ademais, cando volveu a España, até a súa morte, estaba reputado como o maior coñecedor de asuntos británicos en España. Claro, sí. Isto tamén yo dedico a Silvia, que Villaboa tamén di o gallegiño que era un postiño. Home, he visto o percal dos anteriores diplomáticos, era difícil facelo peor, sabes? Con non chamar puta a raíña xa estabas no top 2, sabes? Gondomar iba no seu barco cunha libreta como, vale, non chamalo bujarra. Non lle gusta. Chamalo ou non chamalo? Non chamalo. Tamén pode ser o primeiro caso de funcionario galego que vai sacar as oposicións fora, recuperando a tradición ourensana por excelencia. Querdaslle peche, Filipe, ou pechamos así en frío? O meu peche foi o comentario sobre Gibraltar. Vale. Pero se queres podo pechar cun comentario sobre a morte de Séneca, que ten unha conexión bastante frouxa co que acabo de contar. Porque, bueno, moita información sobre Tomás Porquiada se atopa nun artigo bastante bo que compara a súa produción poética coa do seu contemporáneo Garcilaso de la Vega, e un dos poemas de Garcilaso de la Vega menciona a morte de Séneca. Agora ben, Séneca, no primeiro século despois de Cristo, non participou, pero foi acusado de participar nunha conspiración contra o emperador Nerón. Nerón ordenouno para que se suicidase. Entón meteuse na súa bañera e cortouse as veas. Ben, durante... O que me estou contando as veas son eu. Espera, que estou chegando á parte que me gusta. Durante moito tempo, entón, a morte de Séneca era algo tomado como un exemplo de como manter dignidade fronte á tiranía. E de 1614 hai unha antoloxía de obras de Séneca traducidas ao inglés que ten na portada un debuxo da morte de Séneca, que é moi gracioso porque está na súa bañera e ao lado del hai unha señora con moita cara de noxo.
e el cortouse a vena no muñeco e cual Spiderman está lanzándolle un chorrazo de sangue na cara. É moi gracioso e así pecho a miña sección. Pa que lle mandas pechar? Lle mandes pechar. Non hai necesidade. Non hai. Admito que estive como moi tentado de facer como un corte, obligarte, sabes, como seguimos co Tigre do Futuro a medio, pero agora estou contentísimo de ter aguantado ata o final e vivido este momento Spiderman para pechar a historia da diplomacia, que me parece moi adecuado, moi adecuado. Despois deste repaso exhaustivo da historia mundial da diplomacia, pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe, que deu para o final. Así que vou vos contar unha pequena historia. Non sei moi ben como titulala, así que vou titular Aquela vez que Pepsi literalmente puido conquistar o mundo. Oh baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Vale, vos non vos coitades agora mesmo, pero estou abrindo esta sección cun remix que hai en YouTube que mestura Hit Me Baby One More Time de Britney Spears co himno da Unión Soviética. Porque aínda que o título non o di, en realidade a historia de Pepsi neste caso ten moito que ver tamén coa Unión Soviética, e ese remix de Britney pareceme como un exemplo fermosísimo de entrelazamento da cultura norteamericana coa rusa. En todo caso, para contar a historia de hoxe vamos a empezar falando de Pepsi, da historia da bebida. Pepsi Cola originariamente chamábase a bebida de Brad porque foi inventada por un químico que se chamaba Caleb D. Bradham, que non sei se Philips é capaz de traducir, parece un nome chunguísimo. Caleb soa un pouco a Columba, como a operación das pombas, así vou dicir Columba Bradham, Columba xamón do Bracio. Columba xamón do Bracio. Zona de Italia, creo. Sí. Columba do xamón do Bracio. En fin, como o seu nome era complicadísimo de traducir, chamábase a bebida de Brad, pero no ano 1898, como un par de anos despois de inventala, decidiu poñerlle un nome máis comercial e chamou unha Pepsi. E a partir dese momento como que se crea o emporio de Pepsi. E sabes por que lle chamou Pepsi? Creo que é simplemente unha palabra que se inventaron para chamar. Inventouse a palabra e punto. Sí. Será por onomatopeya? Peps. Polo ps. Pois igual, sí. Ten como ruido de gas, non? Pois non. Se non, podría poñerlle Bradsi. Así mantiña o seu nome un pouco, non? Non sei por que Bradsi parece un nome horripilante para beber algo, que En todo caso, bueno, comeza Pepsi, que vamos a seguir a teoría da onomatopeya que me gusta. A Coca-Cola xa levaba uns anos existindo, en realidad a bebida de cola levaba xa varias décadas existindo, e a pelexa Pepsi-Coca-Cola comeza así a finais do século XIX e vai xa durar dende ese momento ata os nosos días, aínda que... 19. Do final do 19, a Pepsi inventouse en 1898. 1898. Sí, e a Coca-Cola xa che digo, levaba sendo un pouco dominante xa un tempiño en Estados Unidos. De feito eso, a Coca-Cola ao chegar antes e xa estar un pouco instaurada, en xeral sempre vai ser como a irmá maior e a empresa como máis tocha, a marca máis recoñecida internacionalmente e a que en xeral sempre iba en cabeza. De feito, Pepsi, aínda que logo, como veremos, se recupera de maneiras imaginativas, o primeiro tercio do século XX fixe bastante duriño e tivo que declarar a bancarrota ata en dúas ocasións, en 1923 e en 1932. De feito, nunha destas crises financieras de Pepsi, ofreceuselle a Coca-Cola comprala ata en 3 ocasións distintas, e Coca-Cola pasou do tema nun big dick move bastante gordo, de en plan, no, a verdade que me dá igual esta xente de Pepsi, que sigan vendendo se queren. Despois destas dúas bancarrotas,
Pepsi conseguiu recuperarse un pouco con un movimento destos que a priori como parecen moi evidentes, pero que non se lles ocurrir a ninguén, que basicamente era vender máis Pepsi polo mesmo diñeiro, como que empezaron a facer unha botella moito máis grande cada competencia, e entón a xente compraba Pepsi porque aínda que non che gustase moito, pois teñes máis Pepsi por menos diñeiro, non? Non sei, con esta tesis comercial conseguiron recuperarse nos anos 40, 50, Pepsi xa estaba como moi asentada no mercado, verdadeiramente era a maior competidora de Coca-Cola en xeral no mundo, non? Xa está como asentada como multinacional. Pero eu sempre tomo Cas. Non sei que opinades. Algún toma Pepsi? Algún prefire Pepsi aquí? Eu prefiro Coca-Cola, porque si tomas Coca-Cola Veña. te refresca. No. Pues baixando moito hoxe o listón, baixando ata abaixo o listón dos chistes. Eu que Me creo hasta el suelo. que non sabería distinguir. O sea, se me poñen cos ollos pechados Coca-Cola e Pepsi, non estou segura de que soubera distinguir, Joder, eu sí, Non sei, non sei. O mellor sí, o mellor tomo e digo, vale, sí. Non estou nin aí nin no contrario. A min dá moita rabia esta xente de, no, eu a Pepsi, os que sei Pepsi solo non quero porque que asco, a ver, non son tan distintas, vale? Bueno, eu hoxe coñeci unha persoa que disque distinguía o leite enteiro desnatado polo sabor no café. No café? No café? Ui, ui, ui. Claro que te queiras. Hoxe vamos a centrarnos seguir un pouco a historia da Pepsi. Estamos xa nun escenario post Segunda Guerra Mundial. Xa estamos nos anos 50, en plena Guerra Fría entre a Unión Soviética entre os Estados Unidos. Neste contexto, en 1959, os Estados Unidos e a URSS como que alcanzan o acordo de facer unha cousa que lle chamaron as ferias internacionais, que era, por unha banda, a vontade que tiñan os Estados Unidos de mostrar os beneficios do capitalismo na Unión Soviética, nesa loita ideolóxica, e tamén un pouco intentar conseguir copar tamén o mercado ruso, que lles estaba vetado polo comunismo, e polo lado dos rusos querían tamén mostrar aos americanos un pouco as cousas nas que eles eran moi bons, tamén esa loita ideolóxica, e tamén un pouco intentar empezar a ter algúns tipos de intercambios comerciais para materiais que non podían conseguir cun comercio acotado, pero un comercio cos Estados Unidos, non? Entón, en 1959 os rusos abren unha convención en Nova York onde pues, mostran as cousas que están facendo super guais, fundamentalmente cousas relacionadas co espacio, por exemplo. E en Moscú abre a Exposición Internacional norteamericana, que se centraba fundamentalmente, seguindo esta liña que mencionaba, en cuestións, por exemplo, de menaje del hogar, cousas tipo electrodomésticos, como todas as cousas que o capitalismo ofrecía á peña de clase media, non? Na inauguración da exposición foron a visitala o presidente naquel momento da Unión Soviética, que era Khrushchev, e o que naquel momento era o vicepresidente dos Estados Unidos, que era Richard Nixon. E a Khrushchev, polo que sexa, a exposición pareceulle unha mierda. Estaba en plan, pues mira, todas estas cosas están moi ben, pero seguro que en 10 anos na Unión Soviética temos todo isto, tampouco é tan impresionante, non sei que, non sei cuánto. En xeral insultaba todo o tempo a Nixon dicindo que criticas o comunismo porque non o entendes, porque como que non che dá a cabeza, non? Nixon non se amedentrou e como que entrou moito na discusión, en plan, sí, bueno, tal, que mira todo o que lle ofrece o capitalismo, non sei que, non sei cuánto. E todo o evento conseguiu ata un nome que se chamou as discusións da cociña, porque en particular discutiron dentro dun modelo de cociña que había dentro da exposición. En xeral hai moitas teorías que din que este momento como de liderado internacional, fotos de Nixon así como sinalando co dedo a Khrushchev, que lle axudou moito no que despois sería a súa campaña e acabou sendo presidente dos Estados Unidos, non? A cousa é que dentro deste contexto de moita crítica de Khrushchev, alguén, e despois xa falaremos de quen, acércalle a Khrushchev un vasiño de Pepsi. E Khrushchev como moi enfadado bebeo. Encántalle, flipa, en plan dir, isto está boísimo. Está boísimo. E sigue facendo toda a visita da convención e o tipo criticando todo, pero pedía de vez en cando que lle traesen outro vasiño de Pepsi. Bebiu ata como 6 ou 7 vasos de Pepsi durante a visita. E encantoulle a Pepsi a Khrushchev. Encantoulle tanto
que decidiu que de todas as cousas que viran na convención iban a facer algún tipo de acordo cos estadounidenses para intentar importar e comercializar xusto a Pepsi. Este movimento brillante de marketing foi realizado polo que naquela altura era só un executivo de alto nivel, pero un executivo de Pepsi que se chamaba Donald M. Kendall, que cando soubo que Coca-Cola decidira non ir ao tema da exposición en Moscú porque non lle parecera como moi interesante, viu a oportunidade e estaba el ali mesmo, o tipo executivo, esperando o momento de darlle o vasiño a Khrushchev, de darlle en plan, sí, toma, isto está, xa verás, isto está que te cagas de rico. Pero era moi arriscada esa estrategia comercial, porque tan pronto bebeu como yo pudo tirar a cabeza. Bueno, o non xa o tiñas, non? O non xa o tiñas, non, pero non sei. Dicir, o momento ideal para vender o meu produto é o momento en que este señor está aquí discutindo e voulle poñer o vaso de diante e vai beber. Joder, pero que cando estás cabreado, ter algo para aclarar a gorxa como que entra mellor incluso, Eu creo que hai un movimento... En ese contexto que un descoñecido che pon un vaso con unha bebida así de color marrón extraño e tú dis, ou no beber, que non hai ninguna posibilidade de que sexa veneno, nin nada así. Veneno. Non sei. Eu non me fiaría. Eu non andaría... Non lle dixeron que non se pode andar bebendo dos vasos por aí. Non lle explicaron eso. É que eu imagino dúas cousas. Unha, o executivo ese por aí co vasiño todo preocupado en plan, joder, que non lle marcho o gas, voulle poñer un poquinho máis, merda que se quemou o gas, vou tirar, poñe máis. E podes de seguridade que están aí e de repente colanche un vaso, así... Bueno, a ver, pero era no contexto... Claro, había un stand de Pepsi, Había un stand de Pepsi dentro da convención e estaban ofrecendo ali bebidas. Simplemente, pues como que estarían ao lado a hacer cousas, sabes, e ofrecéullelo. Pero como que che ofrece mostras no supermercado, entendo. A primeira é gratis. Tamén supoño que non se socorría que acordasen facer toda esta feira internacional só para envenenar a Khrushchev. Alguén probara xa toda a Pepsi para comprobar se estaba ou non envenenado. Beber e escupir na botella outra vez. Decir, bueno, eu prefiro Coca-Cola, pero bueno. Pero bueno, se só hai Pepsi para probarse envenenado. O que me sorprende máis da estrategia de Pepsi é como o seu desexo de ser visto en Estados Unidos como a bebida dos comunistas. É que era ao revés. A bebida que lle gusta o rojo. Claro, era ao revés. Víase como unha conquista, como en plan... Isto está tan rico, o noso sistema é tan bo que os rusos non poden senón tamén tomar Pepsi, sabes? Era visto como unha especie de conquista comercial, sabes? Non... Claro. De feito, o acordo tivo como un punto moi importante para Pepsi dende o punto de vista reputacional, sabes? Como que se colocouse nun mercado moi grande que era inaccesible, por esta vía un pouco rara, pero conseguiu colocarse ali, e era visto tamén como o líder norteamericano nesa loita ideolóxico comercial cos soviéticos. Agora mesmo hai algún executivo de Pepsi cunha neveira que anda por Afganistán. Intentando venderlle ao tipo. Ben, despois desta convención tardaron como máis de 10 anos, pero conseguiron alcanzar un acordo. En 1974 abriu a primeira fábrica de Pepsi en Rusia, en Novosibirsk, e empezouse a comercializar. Nese momento era prácticamente o único ou dos poucos produtos norteamericanos que se exportaban de maneira ordinaria aos Estados Unidos, pero o planning de exportar tiña un problema, que era que o rublo, ou a moneda rusa, era unha moeda cerrada, entón non se podía comerciar con ela, non a podías convertir a dólares para facer a exportación, polo sistema comunista, basicamente. Entón, necesitaban algún mecanismo de trueque. Basicamente, non se podía pagar en diñeiro, senón que se pagaba en trueque. E o que fixeron os rusos foi ceder a PepsiCo, a compañía de Pepsi, os dereitos de distribución en Estados Unidos do famoso vodka ruso Stolichnaya. Sabía que iba a haber vodka, en algún momento tiña que aparecer. Eu pensaba que eles iban ceder unha serie de orfanatos. Orfanatos. Non, eu estaba esperando o vodka. Sí. Estaban dudando ou orfanarios ou o vodka. Non te son os dous recursos naturais dos que dispuñan para ceder nese momento.
dende o punto de vista económico era un bo plan para Pepsi, porque, bueno, pues permitíalle vender... que, claro, tamén agora vemos un pouco o vodka como unha especie de bebida que é accesible nos supermercados e tal, mas naquel momento podía ser máis equivalente ao que agora podían ser como os habanos cubanos, non? Como unha especie de produto delicatessen que só se podía conseguir nun sitio en concreto e que tiñas que conseguir ali ou senón era moi difícil obter, non? Entón, como todo vodka ruso, todo vodka era vodka ruso e todo vodka era importado, non? Entón, para Pepsi foi un negocio moi redondo. O problema foi que uns anos despois Rusia, bueno, a Unión Soviética entrou en guerra en Afganistán e dentro da contraofensiva norteamericana hai unha serie de medidas económicas e unha delas foi o boicot ao vodka ruso, limitaron as importacións. Entón, a Unión Soviética xa non podía seguir pagando en vodka aos de Pepsi. Como pagarlle os de Pepsi se non tes vodka que distribuir? Bueno, aquí ven un pouco onde ven a justificación do título da sección de hoxe, que era cando Pepsi podía conquistar o mundo. Esto me suena. Esto son, che? Sí, creo que sei por onde vas. Vale, a falta de outra cousa que darlle a Pepsi, os rusos decidiron darlles barcos do exército. Sí, o sea, barcos submarinos, barcos fragatas e tal. En 1989 a URSS entregou a Pepsi en pago polas Pepsi Colas que estaban importando a cantidade de 17 submarinos, unha fragata e un portaavións. E que ia facer Pepsi con eso? Uns anuncios guapísimos iba a facer con Sí, eso. estaba pensando, como non sexa pa anuncios, non sei pa que. De feito, como que uns anos despois, esta historia como que tivo así moita fama en Estados Unidos tal, e uns anos despois Pepsi intentou como capitalizar esta fama de ter exército e fixeran como un anuncio cun caza ou algo así, como que sorteaban un caza. Unha cosa moi bizarra que lle saiu fatal, que lles deu moi mala prensa. Pero quen manexaba todo isto? Os orfos? A xente que antes facía distribución do vodka agora andaba un montón. Sí, no, estaba pensando que os podían utilizar para o transporte da bebida, claro, así se víanlles pagar. Pero digo, eu imagino na fábrica en Pensilvania que entra o executivo na fábrica e di, mira, hai alguén aquí que sabe manexar un avión porque temos... Joder, eu en realidad imagínome o tipo da guardia costera ali en Los Ángeles, en plan, vendo entrar un portaavións e dice, no, tranquilo, é o portaavións da Pepsi. E terían que pensar unha bandeira específica, non? Que a bandeira da Pepsi. A bandeira da Pepsi, claro, non? eso está inventadísimo. Esa rotonda diante da fábrica de Pepsi cun portaavións aí no medio. A ver, é que é moi loco, non só por o propio feito de darlle avións, senón que lle deron, o sea, de darlle barcos, senón que lle deron moitísimos. Quer dizer, esta operación, no momento, convertía a Pepsi no sexto exército máis grande do mundo. É que é moi bestia. Quer dizer, neste momento, os únicos exércitos máis grandes que Pepsi eran Francia, Gran Bretaña, Italia, a URSS e USA, o sea, Estados Unidos. Non conseguín atopar o dato de cal era o séptimo maior exército, pero estou seguro que estaba deprimidísimo. En plan, acaba de adiantarnos pola dereita Pepsi nun momento. Claro, eu tamén me pregunto que éxito tería a Pepsi para que o goberno soviético dixera, a ver, estes son os nosos barcos e tecnoloxía militar, pero joder, Pepsi, sabes? Non podemos deixar de ter Pepsi. Entonces, daslle barcos militares a unha empresa do inimigo a cambio de Pepsi. Claro, é o que falaba un pouco antes, é que chega un punto no que se acostumas a poboación a determinados luxos materiais, retirárllelos pode dar lugar a como crises importantes sociais, sabes? É que a primeira é gratis. A primeira é gratis. Claro, bueno, traía un pouco a historia, o sea, evidentemente é como unha cosa xeradísima e non realmente non tivo tanta emoción porque Pepsi automáticamente colleu os barcos e mandounos a India para que os desmantelasen e vendelos por pezas, non? Pero claro. Pero
a cuantía, sabes, a cuantía do trato sí que fala un pouco do poder como extremadamente tolo que teñen as multinacionais dende que o capitalismo adquire como moitísima forza como sistema, non? Porque sí que pensamos agora, neste caso da Pepsi, como literalmente o sexto exército do mundo, non? Pero dende o seu comezo pensaba facendo a historia nas compañías das Indias orientais durante literalmente os comezos do capitalismo, sabes? Como que nacen como esas grandes compañías para exportar recursos das colonias, que realmente tamén tiñan exércitos propios e o seu propio mecanismo de autodefensa precisamente porque o necesitaban, porque os estados non eran capaces de manter ali a súa presenza militar. E dentro dese contexto, Pepsi sería como a herdeira natural de toda esta longa tradición de empresas armándose ata os dentes porque por si acaso, non? Pepsi funcionando como o cártel de Sinaloa, sabes? Sería interesante que Coca-Cola en aquel momento vise que Pepsi se estaba armando, non? E dixese, teño que ter o meu exército tamén, e de repente tivésemos a todas as A empresas. bomba atómica de Coca-Cola. Sí, sí, en plan, el ejército de Aquarius, el ejército de Nestí, todos así, con Una seu bomba de exército. frescor. o advertising máis raro, sabes? En plan... Pepsi aliándose con Mentos para... Claro, sí, sí. O Conde de Gondomar formando un tratado entre a Pepsi eu que sei, o McDonald's, sabes? Unha cosa así. Coca-Cola con o exército de Azores. É como a distopía que, sabes, cando sigues estas cantidades que moven este tipo de tratos, dis, joder, en realidade sí, sabes, en plan, vanse disolver os estados e directamente os exércitos van ser de multinacionais, pero bueno. Sobre o tema, o Kendall, que uns anos despois, Kendall é o tipo este do vasiño, que lle ofreceu o vasiño, uns anos despois... Pensamos nunha traducción ou... como se chamaba? Que era que tiña por aquí apuntado. Donald... Muñeco Ken, ¿no? Donald M. Kendall. Bueno, muñeco no, meñeco Ken. Porque non é todo tal. Pois Diego, pueblo no norte de Inglaterra. Cada vez vamos a unha cousa máis de malabares, Phil, Diego sí, Viveiro. Estou xa como traductor oficial de nomenclatura, pois estou perdendo a... Claro, é que como vos non vos lanzades a facelo, pois eu como teño así estou moi cómodo, sabes? E non me esforzo moito. Se vos empezades a facer traduccións de nomes moi guais, pois terei que mellorar así a miña técnica. Eu propoño Diego Viveiro, un pouco por contextualizar de Aldea do Norte, sabes? A min gustame de todas maneiras que todo o mundo teña como o seu nicho de especialización, en plan, Rubén é o tipo de Foro Alturas, Por certo, non encontrei alturas, só que o sultán Suleimán era máis alto que a media. Pero ese era un allo, pero contando allo ou sin contar o allo. Non encontrei máis datos. Menudo dato de merda, en plan, é máis alto que a media, sabes, en plan, négome a dar calquer tipo de contextualización. Foi o único que encontrei mentras explicaba. Tampouco quería perder o fío, sabes? A min gustame a idea de que os dous Diegos, pois que un era moi alto e un era moi baixiño. Sobre todo o episodio, bueno, desta entrega de barcos por parte da URSS, Kendall ironizou que, bueno, Kendall eso, conseguiu poucos anos despois ser o presidente da Pepsi, era o presidente da Pepsi, en unha entrevista... Merecidísimo, vai. Merecidísimo, sí. Nunha entrevista ironizou dicindo que a compañía Pepsi estaba desmantelando o exército ruso máis rápido que o goberno norteamericano. A Kendall, todo o tema dos rusos estaba yindolle moi ben, ata o punto de que despois dos barcos o seguinte pago pola entrega dos Pepsis, polo visto, iba a ser directamente en 100 millóns de barriles de petróleo que lles iban a entregar os rusos a Pepsi. Pero xusto antes de facerse efectivo pago, chegou o desmantelamento da Unión Soviética e finalmente o
trata o que tiñan, pois non puido seguir adiante. De feito, a partir dese momento, a Pepsi veulle moi mal o desmantelamento da Unión Soviética, porque a partir dese momento tivo que empezar a negociar con varios estados en vez de simplemente con un, e cada un tiña como intereses contrapostos. Por exemplo, tiña en Rusia tiña Pepsi a fábrica, tiña Pepsi bueno, os portos onde chegaban os materiais, pero a fábrica estaba en Bielorrusia. Algúns dos estados que naceron despois da Unión Soviética non estaban tan interesados na Pepsi como para entregar barcos do seu exército, polo que sexa. E Uzbekistán, que? Non sei o grado de entrada de Pepsi en Uzbekistán, tampouco manexo ese dato, sinto. Aí poderían facerlle así un truquillo. Poderían darlle uns barcos e submarinos, pero no mar Caspio, onde non sirven para nada. Un truquillo, dice. A Coca-Cola, que ata ese momento non podía facer nada porque o tratado que tiñan era directamente coa Pepsi, non podía penetrar nese mercado, viu unha opción coa caída da Unión Soviética e empezou a intentar colarse no mercado do que anteriormente era a Unión Soviética. E sí que é certo que conseguiu certa penetración, pero ata o día de hoxe Pepsi ten como en gran medida copado o mercado ruso. Ou tiña, porque como sabedes, desde o tema da guerra de Ucrania xa non se venden cousas norteamericanas de novo en Rusia, e parece como que a historia comeza de novo, non? A ver, estou esperando a ver onde está agora o executivo de Pepsi escondido nunha esquina esperando Esperando a a Putin Putin cun vasiño. Pois moi ben, soa xa o Tigre de The Omens, e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo, diría que ben orientados gracias ás pombas, con grandes dotes de diplomacia gracias ao conde de Gondomar. Que ninguén chame bujarra a Putin. O único que aprendimos do conde de Gondomar é que é mellor non chamarlle bujarra a xente. E se podes ofrecerlle un vasiño de Pepsi a xente, polo visto funciona para conseguir tratos estratosféricos. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube, ou seguir en xeral o que facemos desde A Que Cheira Papá. Emplazamos vos xa para o seguinte Tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando que vai ser mellor.